Ola e benvidos a todos e a todas e sexan benvidos a este pequeno book trailer do libro Merlín e Familia, escrito polo autor Álvaro Cunqueiro, un dos autores máis importantes da nosa historia e da nosa produción literaria en galego, polo que cabe recalcar que hai que agradecer sempre poder gozarnos de producións como estas. O libro Merlín e Familia vouno comezar facendo un pequeno resumen del, logo falarei un pouco dos persoaxes, o calo principal é Merlín, obviamente, e tras isto darei un pouco uns tips para poder comprender o mellor, algún factor que pode facilitarnos ou dificultarnos a lectura, etc. O primeiro que hai que saber é que Merlín e Familia está ambientado nunha época que non coñecemos de todo de Galicia. Sabemos que hai fantasía, que é no pasado, etc. Pero sabendo que temos un Merlín retirado que se encarga de darlle os seus aprendizaxes, de transmitirlos ao seu discípulo Felipe, podemos imaginarnos que un pouco despois do ciclo artúrico. Vale. Pois o libro comezará a contar historias, certas anécdotas ou lendas que pasan nesta terra, non? E que lle ocorren a Felipe xunto con Merlín. É dicir, este será acompañado por Merlín xunto a distintas aventuras, etcétera, que tendrá que solventar, resolver e distintas cousas. Obviamente, Felipe plantearase como propio adolescente que é, alguén un pouco curioso, a veces notase un pouco interesado polas doncellas, etc. Pero, ao fin de cabo, é un adolescente normal que só quere aprender. Hai que valorar moito a intención de Merlín, xa que non se presenta como un discípulo normal, senón que só quere que aprenda, non lle exerce violencia, nin ningún outro tipo de forza. Os persoaxes fantásticos que podemos gozar neste libro son infinidades, desde xireas, en pequenos homiños, etc. É dicir, unha gran variedade de obxetos e seres fabulosos que nos farán, pois, unha diversidade moi grande que a verdade é que se agradece para facer o libro bastante máis ameno. Ademais, gozaremos de paisaxes de Galicia, diferentes zonas, povos, parroquias, reinos, etc. Polo que a verdade é un libro bastante completo que nos presenta infinidade de lugares e nos dá un pé a unha gran imaginación pola cal nos podemos gozar destas historias desta terra tan maravillosa como a nosa. Finalmente, gustaríame recalcar que, aínda toda a fantasía do libro e todos os grandes sucesos, é un pouquiño difícil de entender debido ao galego tan antigo que ten e a forma de expresarse, pero insisto que se lé 2 ou 3 veces as cousas que non entendas, non terás ningún tipo de problema en comprendelo. Unha vez todo isto xa este explicado, pois non teño moito máis que dicirvos, a verdade. É un libro que recomendo ampliamente e se xa sabedes todos e seguides convencidos, facedeme caso e non dudedes en mercalo, xa que é algo que vale moito a pena de ler e creo que é necesario, xa que nos dá a coñecer historias sobre a nosa terra, etc., que a maioría non coñecíamos, polo menos no meu caso, e que a verdade que fascináronme e impresionáronme moitísimo.